¿Qué quiere expresar Antonio Delgado con esta nueva obra? Yo diría que es una colección de tránsito en mi evolución como escultor. En ella he tratado de plasmar las relaciones, los juegos que existen entre el creador y los objetos que crea. Es decir, su autonomía vital una vez que ya está desconectada del propio creador. Vostede tampouco é o máis ortodoxo dos sacerdotes, e, sen embargo, fuimos gañando a todos. Gregorio, agora non estamos falando de min. É vostede o que se está metendo nunha situación delicada. Inventan que ando cunha rapaza. Don Crisanto intenta atropelarme. Perdón? Case me pasa por riba co taxi. É son eu o que tengo un problema. Pero como co taxi? Mire, eu non preciso dar clases de religión para vivir. Se o fago é porque, de alguna maneira, é o meu xeito de darlle algo á igrexa. Sí, non. E ainda que non aparece, eu, de verdade, non pretendo xulgalo. Verá, eu non quero Aurora. Non estamos ben xuntos. Que quere? Que mintamos para que vostedes queden contentos? Non, non digo iso. Daquela xa está. As miñas crenzas son as mesmas. Só cambio o meu estado civil. E coa súa muller non hai solución posible. Que quere? Arrastrar o noso matrimonio? Non, eu non podo, pero quizáis vostedes ainda sí. Non, gracias. Todas as parellas pasan por momentos de crisis. Fale con ela. Xa está todo dito. Intente outra vez. Unha vez máis, por favor. Gregorio, unha vez máis. Que falen de corazón. No fondo, sí que espera que o noso matrimonio funcione. ¿Qué demonios ha pasado? Algo atravesó el portal y no era un espíritu convencional. Ahora un poder terrible está ahí fuera. Desesperado. Se ha equivocado de parte a parte. Si se nutre de seres vivos, ha ido al peor sitio que existe. No. Si les da poder, conocimiento, las puede enseñar a acelerar su reproducción, a fortalecer tejidos, a dar vida. Esto no debía de haber ocurrido jamás. Lo había sopesado todo hasta el menor de los detalles. ¿A no ser qué? Andrés Varela. Non a vexo moi afectada. É imprescindible contestarlle a este señor. Como xefe da inspección... Andrés, refírese a que necesitamos saber uns datos sobre a súa vida de parella co doutor Roca. Entendo. Pero hai maneiras e maneiras. A direta sempre funciona. A ver, que tipo de relación tiñan? Tiñan unha relación normal? Últimamente bastante crispada. Por iso vostede buscou un amado. Sí. Pero tampouco lle desexaba ningún mal ao meu marido. Ninguén dá, por suposto, o contrario, Belén. E por que non? Por que descartalo? Como viúva do doutor Roca, queda vostede nunha posición económica moi elevada. Son a primeira interesada en que a morte de Agustín se aclare. Diga. Hola, son Bernardo Miguén, xornalista da Voz de Galicia. Non teño nada que dicir. Me atoparon xa os mariñeiros. Sei o mesmo que a vostede. Está ben, aínda non nos atoparon. Os equipos de rescate retiráronse ata Camañeza. E agora, se non te importa, teño que seguir traballando. Que pasou coa radiobaliza do barco? Que pasou de qué? Por que non funcionou? A radiobaliza esas veces non funciona. Non hai que darlle máis voltas. E agora, por favor... Acabo de falar con Víctor por teléfono. Contoumo todo. Todo o qué? Vostede xa sabe. Agora, se quere dicir algo... Quero que saia do meu despacho. Vou no publicar, señor Iglesias. ¡Saia do meu despacho! O doutor Roca morreu antes de chegar ao hospital. Que lle pasou? Un infarto cerebral. Non o podo creer. Non hai nin 4 días que estaba dando unha conferencia. Esta mesma mañá na cafetería. E que facía en Gondar? Roca traballa no hospital clínico, pero ela, como a quen dije, a nosa veciña, traballa 2 rúas máis abaixo nunha empresa. Daquela son coñecidos dos de seguridade. É que non coñece o doutor Roca nesta cidade, Ruiz. Andrés, senta comigo. Non sexas tímido, anda. Non mordo. Ruiz, que me perdo. Faltaría máis. Eu sempre estaría ao teu servizo cando me precises. Nin antes, nin despois, nin máis, nin mente. Por que non ves cantar con nos? Por favor.
Bolívar, non é o meu home. Vaino por mí. Os tríos é o máis divertido. Adúltero, divorciado. A quen se lle conte andará mancebándose con rapaciñas novas de xenerado. Pero que fai? Merda de gorra, se chego a traer a miñas, náforte. Pero venga, mordicioso. Pero pare, non ve que vai asustar os rapaces. Os rapaces? Os rapaces estou nos salvando de ti, desviado. E agora mesmo lle vas pedir perdón a túa muller. É de divorcio nada. Esquécete, califa.